No. A pregunta é de onde saiu o nome dos Murnios. Os Murnios nesta historia, agora te vou contestar, vale? Pero vou aproveitar, xa que estaba falando na voz de Ángela, decataste justamente que na novela hai moitas voces diferentes, verdade? Porque para min, igual que vos decís, que me parecía moi mal que falasen dunha persoa que non se pode explicar, tamén me parece moi importante que saibamos que a realidade non é única, non, que a realidade sempre depende dos ollos da persoa que está mirando, e que as veces, por exemplo, cando tedes un conflicto, seguramente entre amigos, non é o mesmo que conta un que o que conta outro. E por iso metín tamén os Murnios, e por iso deixei que os Murnios falasen por eles mesmos, o mesmo co resto da familia de Ángela, non? Mira, cando apareceron os Murnios na miña cabeza, apareceron de seguida cunha estética así moi explícita, e dun xeito así moi peculiar, pero eu dicía, necesitan un nome así de grupo guai, non? Que lles dé así un pouco de... Porque senón como se vai referir a xente a estes? Pois non sei. E comecei a pensar de súpeto a aparición na miña cabeza esa palabra. Murnios. Dixen, ah, que guai, van se chamar os Murnios. E quedei aí toda xa, vaya palabra, acabo de inventar. Mais guai, que palabra, bueno, que genial. Estaba aí toda xa, saio do escritorio, ou igual foi un día despois, sento no sofá e comezo a falar co meu marido e digolle, sei que non sei canto, puxenlle Murnios. E os Murnios, Murnio, Murnio. Como me soa esa palabra? Iris, esa palabra ya existe, Que non, que esa palabra inventei na eu. E así pensando, e un día dime el, xa sei de onde viña esa palabra. O meu home é de Asturias. En Asturias, vos coñecedes os tonechos, verdade? Sí. Pois en Asturias teñen unha tele autonómica como temos nos aquí, e teñen un artista, un cómico que se chama Lucas Castañón, que fai varias personaxes, e unha das súas personaxes é un cantante, e Lucas Castañón é o cantante, o artista chamase de outra maneira. Unha das personaxes que fai é un cantante tipo Bisbal Bustamante, que sempre está así como atormentado, que sempre fala así, fai cancións así moi de... Non, entón, hai un vídeo no que está falando de que cando deixou a súa primeira moza estrella, andaba murnio, andaba triste. E eu foi en plan, non me lo podo creer. Colouseme no meu subconsciente, eu non o sabía. Murnio significa iso, así, como un pouco... Será variante de murcho.